Ola, chámome Ainhoa e hoxe vouvos a falar sobre o libro titulado Cando peta na porta pola noite, do autor Xavier Pé do Campo. Este libro ten varios relatos. O primeiro é O espello do viaxeiro. Trátase dun home que se perde no monte e ve unha luz. Decide achegarse á luz e entrar nunha casa onde ve a un home ao que lle falta unha pálpebra. Os dous emborracháronse e o dono da casa, que era ferreiro, apuñalouno cun ferro quente no ollo e deixouno sen pálpebra. Ao outro día o home decidiu matalo e, como eran persoas idénticas, confundírono co ferreiro. O segundo é o Fornadas. Trátase duns rapaces que matan a unha vella moi mala. Cando a mataron, un deles decidiu queimala nun forno. A vella, dentro do forno e medio queimada, levantouse e díxolle ao neno que lle ía facer a vida imposible. O terceiro é a loba. Trata que nun pobo había un home que ligaba moito, o cal embarazou a unha muller. Tan pronto soupo que a muller estaba embarazada, marchou para a Coruña e casouse con outra. Tempo máis adiante, a muller foi onde ao pai do rapaz para pedirlle cartos para mantelo. Despois, a muller suicídase e o pai queda ca custodia do fillo. Cando os dous estaban xuntos, unha loba colle ao rapaz e o pai vai detrás deles ata chegar a un palleiro e alí foi onde morreron os tres. E por último, o cuarto é o Cumpremortes, que trata dun home que vive só. Un día chegoulle unha carta en sobre de loito felicitándolle polo Cumpremortes, pois un día como aquel había de morrer. Buscando evitar que se cumprise a súa morte, escapou para outra cidade sen deixar rastro. Francisco Xavier Puente do Campo, coñecido como Xavier Pé do Campo, naceu o 5 de abril en Rábade, Lugo, e morreu o 26 de xuño de 2018. En 1995 obtivo o Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil por Cando peta na porta pola noite. Algunhas das súas obras chámanse O armario novo de Rubén, A chave das noces, O misterio das badaladas e moitos máis. Este libro gustoume moito, pareceume interesante e bastante fácil de ler.